tardes, veciñas e veciños. Grazas por estar hoxe aquí arrimando o ombro unha vez máis a esta nosa loita. Dende a coordinadora, dar as grazas por esta exitosa manifestación. Grazas a todas e a todos. Agora, meu compañeiro Marcos e eu imos citar todas as asociacións, ambas, clubes, colectivos, sindicatos e partidos políticos que apoyaron esta manifestación. Manifestación. Comezamos. AMPA Ventosela. AMPA Cedeira. AMPA Marisma. AMPA Iens Chapela. AMPA Ernestina Otero. AMPA CIT Igrexa Chapela. AMPA Porto Cabeiro. AMPA Paulina Sánchez. AMPA Bolboreta de Reboreda. AMPA Quintela. AMPA Nogueirós Ceib Soutomaior. AMPA Castro San Pedro Conservatorio de Redondela. Unidade de Psicología do Consumidor e Usuario da Universidade de Santiago de Compostela. O AMPAS Vigo. Club Atletismo Redondela, CAR. Clube Deportivo Cesantes. Club Deportivo Choco. Clube de Atletismo de Redondela, CAR. Clube Baloncesto de Redondela. Clube Natación de Redondela. SAR Balonmano. Clube de Petanca de Villar. Asociación Xente Titiriteira. Arte Arixo. Tatán Chapeu. Tanxarina Títeres. Colectivo Republicano. Asamblea Feminista Pasareta. Lenda Saúde Mental. Asociación Andaina. Asociación Deportiva e Cultural de Rande. Asociación de Veciños e Veciñas de Chapela. Asociación Alegnos. Asociación Villoverde. ACLAD Alborada, Asociación Ciudadana de Lucha contra la Droga. Asociación Érguete, Prevención e Intervención en Conductas Adictivas. Fundación Secretaría de Oxitano. AGAJA, Asociación Galega de Xogadores Anónimos. Asociación Veciñal Novo Vigo. RSP Vigo Rede Solidaria Popular. Galiza Laica. Os Ninguéns. CIGA. CUT, Central Impunitaria de Traballadores. ERGUER, Estudantes da Galiza, Sindicato Estudiantil Galego. Comisión Sobreiras. Ateneo Republicano de Carabanchel. Galiza Nova Redondela. PSDG PSOE de Redondela. Bloque Nacionalista Galego. Partido Popular de Redondela. AER. Mais País. Grupo Común de Esquerda. Fronte Popular Galega. Xuventudes Comunistas. Marea de Vigo. PCE, Partido Comunista Español. PC de Galiza. Movemento en Defensa das Pensións Públicas. ANEMOI, Colectivo de Militares Demócratas. E Mércores Republicano. Grazas a todas e a todos. Primeiro comezan a compañeira Mamer e Ana, que van a falar en nombre das AMPAs de Redondela. Un aplauso. Boas tardes. Agradecer a todas as persoas a súa presenza nesta necesaria... Agradecer a todas as persoas a súa presenza nesta necesaria movilización e en especial a Sampa, por telo tan claro. Bueno, quero decir que veño aquí un pouco en representación das Sampas, vale, por eso. En especial a Sampa, por telo tan claro, por atender tan rapidamente ao chamamento desta coordinadora contra as casas de aposta. Poido falar dun sentir de todas nós. As nais e pais sentímonos desprotegidos polas autoridades que permiten cunha lei do xogo de fai 30 anos siga vixente. Consideramos que é de vacile que as medidas provisionais
para enmendar este desinterese en actualizar esta ley, sexan as que permiten dar licencias a casas de apostas como esta de Redondela, que, como sabemos, está pegada aos colexios. E ao tempo, non teñan a valentía de tomar outras medidas tan urxentes como prohibir a publicidade agresiva e invasiva que acosa os nosos fillos e fillas. Os grandes campos de fútbol, a televisión e o internet están plagados de publicidade para que a xente consuma o seu tempo e os seus cartos na nada ou na merda, cada quen que use a palabra que prefira. Nos campos de fútbol non pode haber publicidade de alcohol e tabaco, pero as apostas son a terceira causa de suicidio en España e os grandes equipos de fútbol transmiten este veleno incluso nas súas camisolas. Non nos protexen as autoridades cando permiten que o espello no que se reflicten as nosas fillas sexan eses homes heróes do balón que portan o veleno. Eles son o estandarte do éxito na nosa sociedade e a eles deixanlles expandir esa miseria e maldición para enriquecemento das mafias das apostas. Aquí en Galicia, AGEO, Asociación Gallega de Empresas Operadoras, está preocupada. Chega a dicir, tras o seu primeiro estudio sobre o juego privado presencial en Galicia, presentado no seu sexto congreso, que case un de cada cinco gallegos nunca apuesta, e están preocupados. E están preocupados tamén polo ambiente hostil que perciben na sociedade, porque elas son empresas legais e transparentes. Pois nós pensamos que son os miserables, enriquecéndose das debilidades humanas, poñendo casas de apostas diante do INEM de Navia ou tentando diante dos colexios en Redondela, que queren investir 3 e gañar 3.000. Nós queremos empresarias e empresarios que ofrezan algo constructivo e saudável aos nosos fillos e fillas, que nos respecten na nosa integridade como persoas. E dicimos yo moi claro a Unión de Operadores Reunidos, a José González Fuentes, fundador tamén de Luquia: en Redondela non ides montar a vosa casa de apostas. Se está por ver se cumpre a caduca lei actual do xogo de Galicia, o que está máis que claro é que non vai cumprir a nova lei, que máis tarde ou máis cedo terá que aprobar a Xunta. E tal como están tentando os vosos colegas en Valencia de que a lei non sexa retroactiva, ningunha AMPA, ni ningún PAI ou NAI, ni ningún profesional de educación vai permitir que a protección da empresa pase por riba de incuestionable defensa e protección do menor. Liscar de aquí xa, porque aquí non tedes futuro ningún. Fora a casa de apostas das nosas vidas! Tamén dicir que creo que nos olvidamos de dicir un apoio, que é o apoio de Podemos de aquí de Redondela. Disculpar por non nombraros. Gracias. A continuación, a compañeira Marta da Asamblea Feminista Pasaretas vai a falar en representación. Vai a falar en nome de Lenta. Dende a Asociación Lenda Saúde Mental apoiamos esta manifestación convocada pola Coordinadora contra a Casa de Apostas, xa que pensamos que é un acto de responsabilidade cidadá. A saúde mental e a ludopatía coexisten en moitos casos, producindo consecuencias dramáticas. As adiccións son algo que non se elixe. Non eleximos ser adictas ao tabaco, só queremos gozar dun cigarro. Non escollemos ser adictas á cocaína, só queremos pasar un bo rato e desconectar. Non eleximos ser adictas ao xogo, só queremos gañar cartos de maneira rápida e sinxela. Non eleximos deixar o noso soldo nunha casa de apostas, nin pedir préstamos para seguir xogando. Iso non eleximos, iso ven dado pola nosa adicción. Segundo a Sociedade Española de Patoloxía Dual, máis do 90% de casos de adicción ao xogo están asociados a outros trastornos mentais, como a fobia social, os trastornos de déficit de atención, trastorno obsesivo-compulsivo, personalidade límite ou psicose. Nunha sociedade mentalmente saudable, a comunidade mira polo ben da comunidade. Nunha sociedade sen empatía, cada individuo mira por sí.
¿Acaso non a responsabilidade de todas e todas poder convivir nunha sociedade saudable? Dende Lenda Saúde Mental queremos berrar ben alto por unha comunidade que defende a saúde mental de todas e todos, especialmente daqueles colectivos máis vulnerables, que requiren da protección de toda a sociedade e do traballo responsable, sensible e competente de todas as institucións políticas e sociais. Gracias a todos e a todas. Agora damos paso a Carmen Avendaño, que ven de Érguete. Vai a ler en representación das entidades que traballan con persoas con adicción. Gracias, Carmen. Buenas tardes, gracias por la invitación. Deciros desde la asociación Érguete, entidad que trabaja desde más de 30 años, coas persoas que sufren as devastadoras consecuencias das adiccións e as súas familias, exiximos a Administración que asuma que asuma a súa responsabilidade e lembrámoslle que a súa obriga máis alá da calquera ideoloxía proteger e integrade da población en xeral e dos menores en particular, alonxando calquera práctica de risco como esta que nos ocupa e acercando ferramentas de protección, de fomento o lecer saludable faciliten o seu desenvolvemento personal, social, familias, profesionales e demais cidadáns. Exiximos medidas para parar a proliferación destos locais, a quenes poden e deben regularlo, xa que parecen ter esquecido que as súas responsabilidades, cegados polos intereses económicos que suscitan estes locais, os que, lonxe de dificultar a súa apertura, permiten incluso que se abran frente aos centros educativos, poñendo en risco a saúde e o futuro dos nosos e as nosas menores. Estamos aquí para demostrar que nós íbamos a protexelos, porque nós non temos esquecido que eles e elas son o futuro. Moitas gracias a todos. Sí. A continuación, o compañeiro Juan, que é director terapéutico de Agaza, Asociación Galega de Xogadores Anónimos. Boas tardes a todos e a todas. Só decir unha cousa e dous datos ben sinxelos. Agaza fúndase no ano 90, polo tanto leva 30 anos traballando na única adicción sin sustancia que non foi recoñecida hasta hai pouco tempo. Só vos vou a decir dúas cousas. O mundo do xogo move no Estado español 45.000 millóns de euros o ano, que corresponde a 1,2 do PIB. E por outro lado, vos podo contar, onte pola noite unha chamada dun pai, un rapaz de 13 anos, unha conducta totalmente antisocial, con un comportamento totalmente antisocial e claramente cuns problemas de xogo. O xogo, que é unha enfermedade recoñecida internacionalmente, necesita que a sociedade civil teña unha resposta clara nos mecanismos de ocio e de lecer que quere para os seus fillos e para as súas fillas. Non é un problema exclusivo de ludopatía, que tamén o é, quer dizer que hai un sector da poboación, en concreto 1% da poboación, que configura unha situación patolóxica que, consiguientemente, despois non ten recursos a nivel público. Quero dicir, os ludópatas somos, os máis pobres dos adictos dentro da sanidade pública. E vos animo a seguir caloite, vos animo, sobre todo, a pensar que non é un problema dun operador concreto e dunha sala de apostas concreto, é un problema a mentalidade e que realmente ten a solución é a administración, que é a que non quere poñer unha solución. E o único que está facendo é poñendo parches puntuais ante a demanda que está desfacendo, que fixemos en Vigo e que se fan noutras zonas do Estado. Eu son director técnico tamén da Federación Española,
Por lo tanto, teño unha visión de todo o Estado. Pero tedes que pensar que o xogo é o imposto máis doce que pagamos todos os españoles, quero dicir. A propia administración ten o 42% do mercado do xogo a través das loterías do Estado e da ONCE. Por lo tanto, ten moitos intereses. Aproveitade que tedes os grupos políticos e as persoas que poden solucionar para que dunha vez se definan, porque tamén vos podo decir... Agora vamos a dar paso a nosa compañeira Iria, que vai ler o manifesto da coordinadora. Gracias, Iria. A normalización do xogo e das apostas está suscitando unha enorme preocupación. O aumento e case normalización do xogo das apostas está suscitando unha enorme preocupación social, así como un alarmante incremento da instalación de casas de apostas e salas de xogo por toda Galiza, amparadas por unha legislación laxa e obsoleta do ano 1985, que xa non dá solución ás novas formas de comercializar os xogos de azar e apostas. O retraso na modificación da lei do xogo de Galiza propiciou claramente a proliferación das casas de apostas, das salas de xogo e instalación das máquinas come cartos. O goberno galego reaccionou tarde e mal. Xa vai tarde a tramitación dunha lei e tamén o establecemento dunha moratoria na apertura das novas salas. Actualmente hai autorizadas 118 salas de xogo e 41 casas de apostas. A implantación destas casas de apostas en barrios das grandes cidades ou en vilas como a nosa está a crear grandes problemas sociais e de saúde pública entre os que cabe sinalar adicción ao xogo por parte da mocidade. Un estudio da Unidade de Psicología do Consumidor e Usuario da Universidade de Santiago de Compostela conclúe que un de cada 10 menores que aposta podería estar tendo xa problemas co xogo. Conclúe tamén que un de cada 4 menores recoñece ter apostado cartos algunha vez e un 10% dos menores recoñece estar apostando na actualidade. O noso concello, por desgraza, non queda ao marxe desta problemática. Cando no mes de setembro tivemos o coñecemento da intención da empresa Unión de Operadores Reunidos S.A. de abrir unha casa de apostas na nosa vila, persoas a nivel individual e numerosos colectivos sociais, culturais, deportivos, decidimos constituirnos en coordinadora e movilizármonos para impedir a apertura deste establecemento. A necesidade de abordar especificamente o problema da participación en xogos de azar e apostas dos menores de idade nos leva a que nos entendamos nin aceptemos que se autoriza a instalación da Casa de Apostas en Redondela, na rúa Ernestina Otero 47, coa proximidade do Conservatorio, Colexio de Infantil, Colexio de Primaria, tres institutos, así como das máis importantes instalacións deportivas existentes no centro da vila, pabillóns, campos de fútbol, pista de baloncesto, de skate, pádel e tenis. Temos que, entre todos e todas, impedir a perdura deste negocio en Redondela. Porque estas empresas lucranse a costa das mozas e mozos, pois son o seu obxectivo. Porque consideramos esta actividade un risco para a sociedade en xeral e para a mocidade en particular. Porque calquera persoa pode verse afectada por esta lacra, xa que o xogo está pensado e deseñado para crear adicción. Porque o xogo destroza vidas e familias. Porque non queremos que se normalice o xogo e as apostas polo que supón para a saúde comunitaria. Porque o xogo patolóxico é a terceira causa de suicidio no Estado español. Porque defendemos un ocio de calidade e non baseado no lucro e no consumo. Por todo isto, fora as casas de apostas do noso concello. Bueno, desde a coordinadora Casa de Apostas
Vou facer un pequeno resumen do que se fixo do que se vai facer. A coordinadora da Casa de Apostas aformamos pais, nais, fillos, fillas, avós, e todos somos grandeciños. Si somos grandeciños para facer cinco concentracións de centos de persoas, e somos grandiños para facer esta manifestación, tamén somos grandiños para ter na cabeza que sabemos que un dos pilares fundamentais para acabar con esta lacra é a pedagogía. Fixemos pegados en nós, como sabíamos, pusemos dúas mesas informativas, unha no campo da feira e outra aquí nos soportais do Concello. Fixemos pedagogía, señores, polos que están dicendo por aí que non facemos pedagogía. Isto que escutamos hoxe aquí, aparte de ser un acto reivindicativo, é un acto de pedagogía. Villeron expertos a falarnos do xogo. Estamos facendo pedagogía, para os que non entenden. Bueno, ahora sí que nos toca ponernos serios. Dentro de pouco se vai abrir no Boga un expediente da Casa de Apostas, vai estar aberto ao público, para exposición pública. E dende a coordinadora imos poñer pedagogía, señores, mesas informativas para que todos os veciños de Redondela podan facer alegacións e que podamos parar esta Casa de Apostas. Tamén comunicarvos que este luns non vamos a ter concentración, evidentemente sería cansar moito a xente, pero sí o día 4 e estaremos todos os luns, primeiros luns de cada mes, postos ali na Casa de Apostas para que esa Casa de Apostas non se abra xamais. E si se abre, pechala. Vos esperamos coas mesas informativas e vos esperamos o día 4 en frente da Casa de Apostas. Fora de Redondela ás Casas de Apostas. Saúde e República. Feminismo. Para despedir, imos deixarvos cunha pequena actuación de Iván e Johnny, que van a facer unha peza de SES, pero eu antes quero voltar a darvos as grazas a todas e a todos por estar hoxe aquí, en especial as miñas compañeiras e compañeiros da coordinadora por traballar arreo todas estas semanas. Grazas polo vosso tempo e polo vosso esforzo. A loita continúa. Nesta terra que fai testamento, que aguda o lamento e ajuda a olvidar. Infectada de sangue o xubeiro, caciques, unene, metelas romanas.